A pesar da mala evolución da pandemia, a cabalgata de Boiro, con máis de medio século de historia ás súas costas, non podía faltar á cita. Pasa de 50 anos esta cabalgata, donde eu empecé tamén de pequeno, porque bueno, eu vivo na parroquia de Lampón, empecé participando nesta cabalgata, queremos seguir facendo, non? Queremos seguir facendo ahora que nos toca a responsabilidade de dirixir este Concello, pois queremos, como non, seguir aportando todo o que este nas nosas mans para que os nenos de Boiro, a pesar das circunstancias negativas que estamos sufrindo neste momento, sigan vindo os Reis Magos como van a todos os sitios do mundo, de Galicia, e Boiro non iba a ser menos, non? Como é habitual, sairá ás 5 dende a Madalena, en Lampón, chegará a Boiro pola rúa principal e percorrerá a rúa Peonil ata a Boqueira da Negral. Eu quería recalcar un pouquiño esa parada da Boqueira da Negral, vai a estar perfectamente vallada e vai a estar perfectamente coordinada. O que sí me gustaría apuntar dende aquí que un membro de cada familia, o sea, cada unidade familiar, un membro cos rapaces para ir a quitar a foto cos reis e recoller o agasallo ou deixar a carta o que queira deixar a carta. Aínda que se mantén o percorrido, a comitiva será moito máis reducida que en anos anteriores. Tan só sairán 4 carrozas con 2 integrantes cada unha. En lugar das 8 carrozas que saen todos os anos, van a salir 4. A carroza do Nacemento e logo as 3 carrozas dos Reis Magos. Non hai comitiva de participantes, é dicir, solamente irán en cada carroza o Rei Mago co seu correspondente paxe. E logo non hai pois o de todos os anos, lanceros, espaderos, antorcheros, romanos, etc. A única comitiva que vai a participar na cabalgata van ser as agrupacións musicais. A banda de gaitas Buxaina, a Oje de Ferrol, bueno, distintas agrupacións musicais. Dende o Concello fan un chamamento á responsabilidade e colaboración dos veciños para evitar aglomeracións.